A primeira rolda de prensa deste 2025, pois traslado dende o partido que teñades un bo 2025. Non? Ben, en 2024, por estas datas, atopábamos en precampaña das eleccións autonómicas e pouco despois os galegos e galegas cos seus votos elixiron blindar o sentidiño, a estabilidade e a responsabilidade que fan de Galicia unha excepción de normalidade co resto de España. Agora, empezamos o 2025 coa obriga de seguir correspondendo esa confianza maioritaria de seguir traballando por cumprir a palabra dada e de facer realidade pois todos os compromisos que adquirimos. Ese é o noso principal propósito para este novo ano, seguir traballando pola Galicia que funciona co presidente Alfonso Rueda ao frente. Grazas a esa normalidade excepcional da que desfrutamos en Galicia, iniciamos o ano cuns orzamentos aprobados que están en vigor xa dende o 1 de xaneiro. Iso é o que nos permite seguir ofrecendo solucións aos problemas reais dos galegos e das galegas en cuestións fundamentais, pois como son a conciliación, a igualdade, a educación, a vivenda, a sanidade e a loita contra a violencia de xénero. Pola contra, tamén dende o 1 de xaneiro están prorrogados por segundo ano consecutivo os orzamentos xerais do Estado do ano 2023. Mentras ve medrar a corrupción ao seu carón e ao seu redor, o goberno de Sánchez mantén España absolutamente paralizada. E por iso parece que o 2025 tamén vai ser un ano de agravios constantes de Sánchez e dos seus á nosa comunidade autónoma. Debería ser un ano no que se puxeran fin aos problemas ferroviarios, se tomaran medidas contra a falta de médicos ou para cumprir coa financiación da dependencia, que se fixeran efectivos os traspasos das diferentes competencias, pero permítanme que sexa pouco optimista. Xa viron todos os galegos e galegas como comenzamos o 2025, con máis problemas ferroviarios, problemas gravísimos no que, segundo Óscar Puente, é o mellor momento dos trens da nosa historia. E cunha nova subida das peaxes da AP9 e da AP53, as autoestradas máis caras de España, mentras o Partido Socialista, coa complicidade do Bloque Nacionalista Galego, xa atrasou no Congreso ata en 32 ocasións o traspaso desta autoestrada a Galicia. O BNG, cun só deputado no Congreso, é absolutamente irrelevante para o goberno de Pedro Sánchez. Si realmente o Bloque Nacionalista Galego quere poñer nun brete ao Partido Socialista, o que debería de facer era decirlle que lle retira o apoio que ten noutras administracións, como en Galicia, pois innumerables concellos e tamén algunha diputación. Por tanto, se realmente queren poñer a Galicia por riba dos intereses partidistas, deberían de romper co Partido Socialista en todas as administracións nas que gobernan. Pero iso, por desgraza, non o van facer. Por lo tanto, neste 2025 continuaremos reivindicando a dignidade de Galicia fronte aos agravios do Goberno central, fronte ao socialismo galego que antepón sempre a Sánchez fronte aos intereses dos galegos e tal o seu servilismo que Ferraz nin siquiera se atreveu a mandar a ningún ministro do Partido Socialista a Galicia a liderar o PSDG. Están moi contentos e moi cómodos con Besteiro, que defende máis a Sánchez que calquera alto cargo de Moncloa. E fronte a un independentismo galego, o BNG, que non hai que esquecer que hai un ano se dedicaba a estender bulos e desinformación sobre os pellets. Un exemplo do que quere seguir facendo, asustar a xente e perxudicando a sectores estratégicos que din protexer, como neste caso foi o da pesca, que aínda hoxe sufre esas consecuencias. Nós, mentres, seguimos sendo o partido máis apoiado e con máis representantes en todas as administracións e cámaras de representación, porque ninguén se cree que o goberno do Partido Popular vai a poñer en risco ou en perigo a auga de Galicia ou o territorio
con instalacións de industria que perxudiquen ao noso medio ambiente, non? Sen industria non hai emprego, nin hai futuro para Galicia. E, por tanto, se se cumpre co medio ambiente, pois haberá industria e haberá futuro para Galicia. Porque se lle fixéramos caso ao falso alarmismo do Bloque Nacionalista Galego, pois hoxe Galicia non tería unha infraestructura tan importante como é a AP9, que eles tildaban de navallada. Porque se lle fixéramos caso ao falso alarmismo do Bloque Nacionalista Galego, hoxe en Galicia tampouco habería industrias ou factorías tan importantes como a da Alcoa, que tamén alarmaban no seu momento con que contaminaría a Mariña Lucense, ou igual que Ence ou outras industrias que tantos postos de traballo dan en Galicia. Porque se lle fixéramos caso ao falso alarmismo do Bloque Nacionalista Galego, tampouco teríamos a competencia sobre o noso litoral. E agora, despois da falsa navallada, da falsa marea blanca, de todas esas falsas alarmas de ataques contra o territorio, temos a falsa bomba ambiental. En este sentido, quero decir que si se cumpre coa normativa medioambiental, Galicia merece ter industrias que ofrezcan emprego aos nosos xóvenes e tamén a aqueles territorios que están sufrindo a perda de poboación. Hai moitos motivos polos que contamos con este apoio maioritario, pero un dos exemplos de máis actualidade é o posicionamento da oposición galega en cuestións como a de Venezuela. Como saben, esta tarde o pobo venezolano vai encher de esperanza as rúas de todo o mundo, do mesmo xeito que encheu as urnas de votos para a liberdade fronte á tiranía. Os demócratas temos que seguir ao seu carón con convicción e por iso vai haber unha ampla representación do Partido Popular de Galicia nas movilizacións das cidades galegas. O PPDG será a voz, unha vez máis, da gran maioría de galegos e galegas, mentres o PSOE galego segue sen exixir a Sánchez que dea a voz de alarma. España debe defender o goberno do Estado, a democracia e a liberdade. O PPDG será a voz dos galegos e galegas, mentres o BNG segue lanzando barbaridades a través de comunicados. Nun comunicado que asinaron esta semana, falan da situación de Venezuela como un ataque directo contra un proxecto soberano que busca avanzar cada un modelo político e social alternativo ao ditado hexemónico. Isto é textual do comunicado do BNG. En que cabeza cabe falar da ditadura de Maduro como un modelo político e social? Pois ben, iso é o que di o Bloque Nacionalista Galego. No comunicado tamén se fala de solidaridade ca revolución bolivariana. De novo, o BNG demostrando que o disfrace de moderado só lle durou o tempo que durou a campaña das eleccións autonómicas. Lamentablemente, esta é a oposición coa que comenzamos o ano en Galicia, un PSDG aliñado máis que nunca co goberno de Sánchez e un BNG tamén aliñado con Sánchez e guiándose polos ideais do ditador Maduro. Hoxe tamén coñecíamos a desaparición do activista e xornalista Carlos Correa, fillo de galegos. Dende o Partido Popular de Galicia trasladamos todo o noso apoio e solidaridade coa súa familia e pedímoslle ao Goberno de España que traballe na súa localización e na súa liberdade. E aquí, en Galicia, pedímoslle ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista que teñan a mesma solidaridade e tamén o seu apoio para a liberdade de ese galego, dese fillo de galegos, Carlos Correa. Pola miña parte, máis nada, moitas grazas. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Non entendo que non vai haber ninguna desas manifestacións, ou si, o máximo representante do partido. Eu estarei en Ourense e, en principio, o presidente Rueda non ten... Sí, vai a ir? Non o ten na xenda. Ten a xenda nesa hora. De cara ao cumbre que hai do PP o fin de semana, que espera o Partido Galego, o PP Galego, e que vai aportar a eses debates? Creo que un centrado a nivel de tal, entendo que nese conclave participará Rueda.
Sí, está convocado e vai participar. Un encontro importante no que se van a abordar asuntos que realmente importan aos cidadáns e que lles preocupan. Como decía vostede, a vivenda é un deles, non? O Partido Popular goberna en 12 autonomías e, por tanto, pois creo que é moi importante sentar as prioridades para o 2025, non? Fronte ao Goberno de España, que está máis preocupado en facer actos conmemorativos da morte de Franco, pois nós creemos que o importante é falar dos asuntos que lle preocupan aos cidadáns. Bueno, pois se se vai a falar deses asuntos, lóxicamente a vivenda é unha prioridade. O Bloque propuxo esta semana, motivo do cabo de ano de Castelao, que se xa declarado o primer presidente de Galicia de maneira oficial. Estará disposto o PP cando empecen as sesións parlamentarias a este recoñecemento? Bueno, veremos cal é o que propoñen dende o BNG e nese momento pois veremos cal é a súa proposta concreta, que eu neste momento a descoñezo. Dende logo, para nós, Castelao é unha figura importante, non? O que non creemos é que se deba manipular ou manosear, como está facendo o BNG, a figura de Castelao para atraela ao seu proxecto político, cando Castelao é unha figura importante para todos os galegos e galegas. Eu creo que non se deberían de apropiar da figura de Castelao como se fose pois un nacionalista do BNG, porque non o era. Ben, bueno, moitas gracias.